Boas noites. 8 nenos saharauis disfrutan xa na cidade das súas vacacións coas súas familias de acollida. Son os nenos que participan no programa Vacacións en Paz e que, como cada ano, veñen por estas datas. Hoxe foron recibidos no Concello de Lugo polas edís de Economía, Sonia Méndez, e de Servizos Sociais, Ana González Abelleira. Na recepción tamén participaron os propios nenos, as súas familias de acollida e membros da Asociación de Solidaridade co pobo saharaui. Dende esta asociación recoñeceron que a crise fai que algunhas familias non se presenten como voluntarias para este programa. Aínda así, na provincia de Lugo son máis de 30 as familias que participan e na cidade son 8, dúas máis que o ano pasado. Dende a asociación, Manuela Pacín subliñou a importancia deste programa para que os nenos poidan fuxir das altas temperaturas de verán que soportan nos campamentos de refuxiados e para que poidan vivir durante uns meses con comodidade. Este ano en Lugo son 8 nenos, hai dúas familias novas acolledoras, e o programa é o programa Vacacións en Paz, que xa conocedes todos. Basicamente é traer nenos que viven en campamento de refugiados no desierto, en Quinduz, en Argelia, porque agora estes 2 meses de brao están as temperaturas de 50-60 grados, e o que se trata é de traelos, sacalos daquel calor, vacunalos, darles unha alimentación adecuada, porque cando veñen e cando van son desconocidos, normalmente veñen bastante desnutridos, logo cando marchan xa van nenos, en 2 meses, é increíble o que engordan e o ben que se poñen. Aquí en Lugo, afortunadamente, sí, este ano hai 2 máis, sí, o ano pasado éramos 6, este ano somos 8. Pero, bueno, en general, a crise se acusas en todos os lados, sabes? Porque hai xente que quedou sin traballo, que a mellor realmente lle apetecía, quedou sin traballo, entonces, bueno. Pero moitas veces tamén é un medo, sabes? Que che dá que 2 meses na casa un neno tampouco che supón moito, non? Quero dicir que tamén é poñerlle ganas e ilusión. Pasa que moitas veces a xente ten un pouquiño de medo, porque dice, sabes, o mellor que a economía non está moi ben, hai que contar que hai que alimentalo, hai que vestilo, lógicamente, hai que facer revisións médicas, tens que dedicarlle tempo, hai que ter tempo, sobre todo hai que ter tempo e ganas. Nada especial, respetar as súas costumbres, veñen doutro mundo, veñen de vivir nunhas jaimas, hai nenos que por primeira vez non saben nin utilizar o tenedor, porque nunca o utilizaron na súa vida, comen cas maus ou non saben o mellor utilizar o baño, pero bueno, son 8 días, están puestísimos, non teñen ningún problema. Chegan aquí para eles é descubrir todo, porque non conocen o campo, a auga, pois prácticamente tampouco, porque eles teñen as cisternas, descubrir que abres un grifo que sale a auga, iso é, vamos, algo increíble. Pero iso ainda o neno repetirou, lles fai, sabes, sorpresa. Iso de abrir ou dicía a nosa, que xa leva 6 anos, e ainda onte con sorpresa dixo, oi, que suerte tenéis, que tenéis luz en todas as habitaciones. Iso de darlle a luz, ainda se sorprendeu despois de 6 anos. Sí, claro, de non ter nada, a ter o que temos nós, que temos moito. Un día máis falamos das Torres do Garañón. Hoxe o voceiro municipal do Partido Popular, Jaime Castiñeira, referiuse ás últimas declaracións do alcalde ao respecto. Jaime Castiñeira acusou a Orozco e a Besteiro de situar coas súas decisións políticas a economía municipal ao borde do precipicio. Castiñeira insistiu en que a xustiza non aprecia indicios de delito no Plan Xeral do ano 91, senón na forma que escolleron os socialistas para xestionar esta unidade urbanística. No segundo trimestre do ano, máis da metade dos fogares galegos chegaron con dificultades a finais de mes. Os lucenses enquisados por Telelugo destacan a mala situación económica pola que atravesa o país. Máis da metade das familias galegas chega con dificultade a fin de mes. Este é o dato máis chamativo dun estudo realizado polo Instituto Nacional de Estatística, que amosa que durante o segundo trimestre do ano, case o 58% dos fogares galegos ten que facer moitos números para poder chegar ao remate de cada mes e que supera en 5 puntos
o dato do mesmo período do ano pasado. Certamente o 13% dos fogares manifesta ter moitas dificultades, mentres que o 44% asegura pasar dificultades. No que atinxe as familias que aseguran chegar sen problema a fin de mes son o 42%. Uns datos que poden seguir a empeorar despois de anuncios que afectan directamente a economía familiar, como a suba do prezo da luz nun 3% e que a situación do emprego non mellora. Este segue a ser o problema número 1 para a sociedade, que ve con pouca esperanza unha mellora neste eido. Entre a sociedade lucense tamén ven estes datos como unha realidade e din que a mentalidade é moi pesimista, sobre todo temendo que non mellore a situación a curto prazo. Hombre, peor que antes, claro que estamos, pero bueno, se va tirando como se puede. Bueno, para alguna gente sí, es bastante alarmante la cosa. Porque claro, no haber trabajo y todo eso. Porque as subidas que hai, a todos os impuestos, encima agora vai subir a luz tamén, non? A auga e todo eso, entonces chega moito. Claro, e cola falta de trabajo que hai además, non? Sobre todo, eso máis ainda. Unha veciña de Lugo resultou ferida o sábado ao caerlle enriba o falso teito da súa vivenda. A muller de 87 anos de idade tivo que ser rescatada pola policía. Unha veciña de Lugo de 87 anos resultou ferida o sábado ao caérselle enriba o falso teito da súa habitación cando dormía. O suceso tivo lugar sobre as 8:30 da mañá neste edificio do casco histórico da cidade. O derrubamento sorprendeu a muller cando aínda estaba na cama e estaba sola na súa casa. Nembargantes, os seus familiares puideron acudir de inmediato a socorrela, xa que viven no mesmo edificio e escoitaron o ruido. Ao entrar na vivenda, os familiares acudiron de inmediato á habitación da muller, pero non puideron entrar xa que os cascallos impedían poder abrir a porta. Por iso, de inmediato chamaron ao servizo de emerxencias 112, que ata o lugar do suceso desprazou a 3 dotacións policiais que conseguiron desbloquear a porta e rescatar a muller. Os servizos de emerxencias trasladaron a muller ata o Hospital Universitario Lucus Augusti, onde se comprobou que o seu estado non revestía gravidade, polo que xa na mesma mañá lle deron a alta médica. O inmoble no que se produxo o suceso está actualmente en proceso de rehabilitación, pero tan só a fachada e o tellado e o desprendemento non afectou a estrutura do edificio nin as demais vivendas, nin tampouco baixo no que se atopa unha clínica dental. Hoxe entregáronse os premios do concurso de ambientación romana e castrexa convocados por El Progreso e o Concello de Lugo con motivo do Ar de Lucus. O Colexio Quiroga Ballesteros recibiu o premio na categoría de centros escolares dotado de 1000 euros. Nesta modalidade tamén se entregou unha mención especial á Escola Infantil Gregorio Sanz. Na categoría de fachadas, o premio de 1000 euros foi para a vivenda número 23 da Rúa do Progreso. Na de escaparates, recibiu o premio de 500 euros a representante do comercio Cookie Bakes e na de locais de hostalería, tamén dotado con 500 euros, o premio foi entregado á cervexería Lagar. Ademais, os premiados recibiron produtos da Torre de Núñez, entidade colaboradora. Nesta entrega de premios, a presidenta do Grupo El Progreso, Blanca García Montenegro, subliñou o gran traballo que realizaron os lucenses para devolver a cidade ao seu pasado romano. La cosa fue un poco complicada porque los que llegaron como a finalistas pues eran, la verdad que eran buenos y tuvimos que ahí pues, bueno, estar votando, ¿no? Y han sido los, democráticamente, pues los que han llevado más votos. Y también quiero decir que cuando la sociedad va unida, como en este caso el Concello, las empresas y el medio de comunicación, pues hace que las cosas lleguen a todos y lleguen a más, y sobre todo es una apuesta por este Lugo. También aquí se han recibido cartas que quiero decir que veían que era muy corto de premios. Y bueno, pues a lo mejor el año que viene hay que dar pues algún accessit-mat, o aquí alguien también sugirió pues quién llegaba hasta, quién eran como un poco los que habían llegado hasta el final, ¿no?
porque bueno, es un gran esfuerzo el que hace esta ciudad. Gracias al Progreso, que siempre ha participado desde el primer año en los eventos del Ardelucus, y bueno, y esta vez, en esta ocasión, para reconocer el trabajo del resto de la gente, que no son instituciones y que pues colaboráis además engalanando las fachadas, los escaparates y dándole más vida a esta fiesta, que no tendría ningún sentido el Ardelucus si no fuera por los lucenses y los ciudadanos de Lugo. Celia Carolina Bravo é a gañadora doutro premio. Gañou un dos 20 premios de 1.000 euros ao mes durante un ano sorteados na campaña do Grupo IFA Hipotecas Fantásticas. Así, Gadis entregoulle hoxe a Celia 12.000 euros no supermercado que ten a cadea galega na Ronda das Fontiñas. Celia dixo estar moi contenta con este premio que utilizará para tapar pequenos buratos e incluso para permitirse algún agasallo. En los tiempos que corren, de maravilla, la verdad, encantadísima, feliz. Sí, es mi supermercado, de hecho vivo en este edificio y es donde hago mi compra. La verdad es que yo con Gadis, que no sé qué... ¿Ya saben que lo va a emplear? ¿Algún agujero por ahí? Muchos agujeros, tomando en cuenta la realidad del país. Mira, somos 4 en casa y estamos en paro 3, bueno, 2 son estudiantes y muy bien, la verdad que viene muy bien en estos tiempos. ¿Y se va a dar algún caprichito? Algunos seguro, pero todavía no lo sé. La verdad que todavía estoy que no me lo creo. Entonces, ¿contentas? Muy contenta, la verdad, muy contenta. ¿Se lo esperaba? No, para nada. De hecho, cuando metí los cupones ni siquiera me lo esperaba. Nunca me he ganado nada en la vida, así que encantada. ¿Nunca le ha tocado nada? Nada. Al día de hoy, nada. Seguimos falando de premios. A ONCE repartiu en Lugo 220.000 euros no seu sorteo do sábado. Foi un vendedor ambulante no tramo entre Guitiriz e Begonte o que vendeu 11 cupóns premiados con 20.000 euros cada un. O premio chega xusto unha semana despois de que un veciño de Lugo gañase o sueldazo de 5.000 euros ao mes durante 20 anos, ademais de 300.000 euros ao contado e de que outros 9 cupóns resultasen premiados con 20.000 euros cada un. O Club Deportivo Lugo botará a andar de novo mañá ás 6 da tarde no campo do presidente do club, José Bouso. Para esta sesión están citados todos os xogadores do plantel e incluso se agarda a presenza de algunha nova fichaxe. O segundo proxecto consecutivo do Club Deportivo Lugo na segunda división comezará a andar mañá ás 6 da tarde no campo de fútbol que o presidente roxibranco José Bouso ten na Campiña. A esta primeira sesión de pretemporada están citados todos os xogadores do primeiro plantel, incluída a única fichaxe confirmada ao toda agora, o gardameta coruñés Dani Mallo. Aínda así agardase a presenza de algunha nova incorporación, como podería ser o central asturiano Jorge García, que ten enriba da mesa unha oferta en firme do Club Deportivo Lugo, equipo que chegaría procedente do Murcia en caso de confirmarse a súa incorporación. Tamén se especula coa presenza do centrocampista Álvaro Peña, xogador vasco, lugar onde dan por pechada a súa incorporación ao equipo roxibranco, malia que dende o club non confirman nada. Ademais, Ernesto, centrocampista do Recreativo, podería estar tamén nesta sesión. O propio xogador confirmou a algúns medios de comunicación que ten un acordo pechado co equipo de Setién e que só lle resta desvincularse do Recreativo de Huelva, club co que ten contrato en vigor para facer realidade esa fichaxe. Segundo o xogador, a rescisión podería producirse o xoves, polo que non se mella doado que mañá se exercite. Despedímonos coa exposición fotográfica de Carlos Valcárcel que se pode ver na Facultade de Formación do Profesorado. Pero lembren que poden manterse informados a través do xornal El Progreso e do portal do Grupo El Progreso galiciae.com. Que teñan moi boa noite. Vémonos mañá.